Castañas, nébeda, unto, bolos de pote, filloas teñen un común denominador. Son sabores e preparacións da historia do cocido galego desde as orixes, aló pola Idade Media. O caldo orixinal era unha receita humilde de subsistencia que durante séculos quitou moita fame aproveitando o que había na casa. Unhas poucas castañas, verduras e un chisco de graxa de porco. Co tempo, os privilexiados foron engadíndolle carnes salgadas, afumadas ou oreadas ata chegar ao cocido galego actual, epítome da fartura. Leva todas as partes do porco, máis a tenreira, máis a galiña, máis o chourizo de cebola, máis o chourizo de carne, toda a verdura. E antes que facían? Bueno, pois antes untaban un pouquiño de touciño, unha uña, un tal, un pouco de grelo, unhas pataquiñas, unhas fabas, pouco máis, facían con pano e pasaban 2 ou 3 días a comida. Pois iso aproveitaban para outras cousas. Iso sí que era produto de kilómetro cero. Cando as rúas de Lalín se enchen de porcos de cores é que chega o mes de exaltación do cocido. Aquí lembran sabores que se perderon, como a néboda, e os que nunca poderán faltar, como o unto. O caldo xa é imprescindible. E o unto para as verduras, igualmente. Cando le leves o bocado á boca, que se recorden a, non que se sepa a. A nébeda era para cocer as castañas. Nos bolos de pote. Nos bolos de pote para aromatizar. No supermercado non hai. Hai que ir polos camiños e cando ves a néboda é coñecela, claro está. Todos os anos, o 23 de febreiro, día de Rosalía, a casa natal de Padrón agasalla caldo de gloria e bolos de pote, seguindo a receita da propia poetisa escrita nun poema. Nada de luxo, subsistencia pura. Alberto é o cociñeiro convidado este ano para recrealos e propón unha fusión galaico-asiática. Cree que a universalidade do cocido admite todo tipo de innovacións. Facer unha especie de bolo preñado, como un baozi, recheo, mezclo todas as carnes. A orella, a cacheira, o lacón, a panceta e a carne dos rinchóns. Cun aderezo a base de salsa de ostra, saque, mirin e un toquiño de soya. A nosa aportación particular, que é un caldo que facemos con costilla de porco e un pouquiño de quinchi, mezclámoslos en menor proporción ca agua do caldo de gloria. E lle dá un pouquiño de dulce, de dulzura, de acidez, de salinidade tamén. A orixe do cocido galego e doutros da península é este caldo de pobres. Cocido baragato ou madrileño, escudella, ola xitana, pote asturiano, son sabores e preparacións distintos en toda a península. Só en Galicia hai varios cocidos diferentes. Na zona da Cañita, fan o petote, fan o de masa e bótano na agua da cocción das carnes. Outros poñen androlla, botelo nunha zona, outros usan a carne sin salar, na zona da costa toda, das Rías Baixas, ou si usan a carne sin solo salada, sin afumar e sin secar. A ver, cocidos hai en casi todas as culturas. Eu creo que o noso sabor característico é o unto, non? Ese toque rancio aí, a xamón vello. A característica principal do cocido galego, ademais do unto e dos grelos, é o aproveitamento do porco. Nós poñemos desde a punta do rabo hasta o fociño. Comelo en Galicia sempre é sinónimo de celebración. Incluso máis que ir a comelo fora, que tamén me encanta, pero asocio máis a eso, unha reunión familiar. Eu creo que é parte da nosa historia, ou a nosa historia en sí, porque reflexa os produtos que temos, a cultura que temos e as tradicións que temos. Con sabores bellos ou novos, perdidos ou recuperados, o cocido galego é parte do noso patrimonio cultural e gastronómico. Unha parte moi importante. Para o escritor Álvaro Cunqueiro era todo un sacramento.